A verdade é que comezou forte, con unha actuación nunha calidade importante. Despois tamén fixemos un repaso da literatura medieval ca profesora Mariña Albor, e agora pois cos premiados pois tamén para nós sempre é pois todo un orgullo que entre eles contasen pois con un dos grandes pianistas de Galicia, como é Alfonso Medela, que sin dúbida pois é un premio, unha trayectoria que continúa e que a verdade que non leva aportado tanto, e que tamén, como non, este ano tamén terá concerto no Carballiño. Ser profeta na tua terra, e sendo como son eu, eso é unha maravilla. Así que nada, dar as gracias e de verdade que estou emocionado. Digoche que igual me dan un Grammy e non me fai tanta ilusión. E aparte, bueno, o reconocemento está ben, pero a min quédame moito por facer. Seguir estudiando, porque nesta carreira de fondo nunca acabas de aprender, e a ilusión que teño por ser un pouquiño máis músico cada día é que me fai levantarme e non baixar nunca a guardia.